Familias de taxis de Santiago se sumaron ás manifestacións que o colectivo desenvolveu en distintas cidades de España para pedir a regularización das plataformas Uber e Cabify. Esta folga do sector do taxi pretende frear o auxe de licenzas de vehículos de alquiler con conductor. A manifestación deixou algúns problemas de tráfico ao longo da mañá. Saudos, que tal como están? Esta é a imaxe dunha xornada na que o Concello anunciou a súa intención de abrir un pozo ao carón da estación potabilizadora do Tambre para garantir o suministro de auga no caso de que a sequía continúe. Esta medida está incluída nun plan de continxencia que o goberno local lle vai presentar a Augas de Galicia a vindeira semana. Santiago non é allea á sequía, unha vez que o mes de outubro foi dos máis secos dos últimos 50 anos. De feito, a estas alturas do ano choveu menos da metade do habitual na capital galega, con 1.200 litros por metro cadrado. Ante esta situación, o goberno local está a redactar un plan de continxencia que inclúe varias medidas, como a creación dun pozo. Nos estamos barallando facer un pozo na zona, na contorna da actual etapa, na actual depuradora, porque polos estudios xeolóxicos que temos aí hai bastante auga acumulada, entón se pode aumentar bastante a través de aí. E a segunda sería represar a presa que ten diante a etapa, que é onde sube o nivel para que podan captar as bombas. Entón, represando un pouco máis, permite aumentar a nivel e ter unha maior reserva para a capacidade de bombeo. Este plan de continxencia será estudado xunto con Augas de Galicia, que é o organismo que daría o visto bo ás medidas propostas polo Concello. Así as cousas, Xanduro descarta a implantación de restriccións a medio prazo na cidade. Restriccións de momento sí, non son necesarias sempre que manteñamos a racionalidade no consumo. O concelleiro de Medio Ambiente pide á cidadanía concienciación ao respecto, limitando o consumo de auga. Palabras de Xanduro nunha rolda de prensa na que deu os detalles do proxecto Smart Tiago. A iniciativa que foi levada hoxe ao pleno contempla un investimento de máis de 6 millóns nos vindeiros 4 anos. Eses cartos servirán para desenvolver proxectos de investigación que dean resposta a necesidades do propio Concello. O goberno local levou esta tarde a pleno o Smart Tiago, un proxecto do que se fala dende hai anos e que agora faise realidade. Trátase dunha iniciativa que arrancou na época do PP que Compostela Aberta vén de modificar e que permitirá financiar traballos de investigación en beneficio do Concello. Serán 6 millóns de euros a investir nos vindeiros 4 anos para a elaboración de estudos. Dese total, case 5 ponnos o Ministerio de Economía con fondos europeos, 600.000 aportarános a Axencia Galega de Innovación e outros 600.000 o Concello. O goberno quere contratar equipos de investigación que deseñen solucións en 3 ámbitos: a xestión sostible de residuos, a regulación da entrada de vehículos na zona monumental e o alumeado intelixente. Aportando de xeito municipal a través de fondos europeos e de fondos propios un impulso a esas investigacións, creemos eso, que cubrimos as nosas necesidades ou intentamos cubrir as necesidades, pero tamén apoiamos o desenvolvemento de I+D+I con un valor engadido moi importante e que nos pode situar pois a nivel mundial liderando determinados proxectos dos que o Concello é copartícipe como financiador. Unha vez pasen os primeiros 4 anos do proxecto Smart Tiago e se saiba como están a desenvolverse eses proxectos de investigación, iniciarase unha segunda fase para poñelos en práctica. Aí xa sería o Concello encargado de financiar a súa implantación con outros 6 millóns de euros en 4 anos. Xanduro protagonizou a mañá no Concello porque tamén ofreceu unha rolda de prensa na que deu a coñecer un protocolo de actuación entre bombeiros e protección civil. O obxectivo é deixar claras as funcións de cada quen en casos de emerxencia. Bombeiros e Protección Civil coinciden en infinidade de situacións. Co obxectivo de optimizar recursos e proceder do xeito máis coordinado posible, ambos corpos veñen de asinar un protocolo de actuación. O voluntario atópase co accidente ou co incendio sin ter que sair desde a base. O mellor pode nun momento dado chegar primeiro ou chegar para axudar, simplemente para que as funcións estén claras e se saiba que o profesional é o bombeiro e o voluntario está sempre para axudar. Optimizar a coordinación e os recursos que tendremos que utilizar e, sobre todo, regular un pouco as funcións de cada un. Por certo que tras 20 anos sen formación, os voluntarios de Protección Civil de nova incorporación realizarán un curso básico que inclúe coñecementos de primeiros auxilios, lexislación e plans de emerxencias.
Achegámonos agora ata a Facultade de Dereito, lugar escollido para presentar a aplicación móvil Adapt USC. Trátase dunha ferramenta deseñada para identificar as infraestructuras e servizos con necesidades de adaptación na contorna do noso campus. Facilitar o día a día das persoas con discapacidade que traballan ou estudan na nosa universidade buscando solucións aos problemas de accesibilidade que van atopando. Este é o obxectivo de Adapta USC, unha aplicación móvil creada polo Grupo de Estudos sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade que permitirá aos usuarios denunciar os atrancos que existen no que a mobilidade se refire na zona do campus. Deste xeito, as persoas con discapacidade converteránse en suxeitos activos na busca de solucións e na mellora do proceso de adaptación das infraestructuras da USC. O conselleiro de Políticas Sociais, José Manuel Rey, acudiu á presentación desta ferramenta xunto co reitor Juan Viaño. Todo isto mentres na Facultade de Medicina presentábase o libro Na cidade do perdón, unha obra asinada polo profesor Manuel Martínez. Trátase de 13 relatos no que afonda na historia de Santiago do século XX. O xefe de servizo do Chus, Manuel Martínez, vende presentar o seu último libro. Titulado Na cidade do perdón, o profesor da Universidade contanos a través de 13 relatos historias románticas, como a das Marías, tráxicas, como a da noiva do casino, ou a do crime da rúa da balconada, ou épicas, como a das traballadoras do Pombal, tralo accidente do Iberia Club de Fútbol. Na presentación que tivo lugar na propia Facultade de Medicina, o doutor Martínez estivo acompañado do decano Julián Álvarez e o editor Antonio Couto de Edicións Volanda. Trátase da segunda obra do profesor que xa se estreou na literatura coa novela Los baños de Clareo. Dar a coñecer a beleza dunha das zonas máis esquecidas de Galicia é o obxectivo da obra Ribeira Sacra que foi presentada onte no Museo do Pobo Galego. Publicada por Hércules, está formada por 2 volumes e está asinada, entre outros, polo tamén fotógrafo Antón Rodicio. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, e o conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, estiveron onte no Museo do Pobo Galego para presentar a obra Ribeira Sacra, 2 volumes de distintos autores nos que se amosa un dos grandes tesouros de Galicia. A Ribeira Sacra forman a 21 municipios e as canles dos ríos Miño, Sil, Bubal, Lor e múltiples afluentes cuxas cuncas suman máis de 100 kilómetros. De feito, a Xunta iniciou o expediente para declarar ben de interese cultural a Ribeira Sacra, un obxectivo que se espera que sexa o primeiro paso para declarar a zona como Patrimonio da Humanidade. A obra de gran formato divídese en 2 libros, un dedicado á Ribeira do Miño e outro á Ribeira do Sil. En clave deportiva, este mércores deixanos unha imaxe xa tradicional na cidade, e que un ano máis o Obradoiro fixo a ofrenda ao apóstolo. O equipo de Moncho Fernández quixo así pedirlle a súa protección, e iso que no que levamos de temporada as cousas están irlle ben con 7 vitorias en 9 partidos. Iso si, un pouco de axuda divina nunca está de máis. O Monbus Obradoiro vende protagonizar o mellor arranque na Liga Endesa da súa historia na máxima categoría do baloncesto español e que os de Moncho Fernández suman 7 vitorias en 9 encontros, situándose agora mesmo no 4º posto da clasificación. Aínda que as cousas van moi ben, grazas ao traballo e esforzo de todo o equipo, o club non quixo faltar unha campaña máis á súa visita ao Apóstolo Santiago. Así, xogadores, corpo técnico e membros da directiva realizaron a súa tradicional ofrenda ao santo na catedral. Queremos seguir portando orgullosos tu nombre, el nombre de nuestra tierra, por todo el mundo. Continuaremos sin desmayo representando a nuestra ciudad y a Galicia entera, esta tierra mágica en la que tenemos nuestras raíces. Que tu ejemplo de constancia nos guíe en nuestro trabajo en el día a día y que sigamos predicando los valores que siempre has difundido de humildad, esfuerzo, respeto y lucha para poder mantenernos en la senda del éxito. E que, aínda que as cousas vayan ben, nunca está de máis a protección divina. Iso sí, aínda que os afeccionados teñan a cabeza un pouco no ceo, o equipo segue cos pés no chan. Tenemos un entrenador. No, Moncho, bueno, yo creo que el entrenamiento que hemos hecho hoy ya conjunto lo ha dejado muy claro, ¿no? Aquí no nos ha llevado nada que no sea trabajo y que no sea cada día dar lo máximo. Entonces yo creo que él nos ayuda mucho para que a nadie se le vaya la cabeza y sepa de dónde venimos. Na visita do Monbus Obradoiro á catedral non faltaron todas as tradicións, como facer un agasallo de parte do club, o oficiante da cerimonia, neste caso un balón, que foi entregado ao deán Segundo Pérez. Tamén puideron desfrutar do voo do botafumeiro, que sempre deixa algún dos xogadores moi sorprendido. E para rematar, a aperta ao apóstolo, que quedou ben engalanado coa bufanda do club.
Hoxe caeron algunhas pingas e mañá está previsto que chova, aínda que con pouca intensidade. Coñecemos os detalles da predicción da Man de Meteo Galicia. O xoves en Galicia os ceos estarán anubrados no norte e leste da comunidade con chubascos. As temperaturas mínimas descenderán polo que as xeadas serán generalizadas, mentres que as máximas non terán cambios significativos. Os ventos soprarán frouxos de compoñente norte. No venres teremos máis nubes na metade norte que mesmo poden deixar algúns chubascos, sendo en forma de neve en torno aos 1000 metros. As temperaturas mínimas ascenderán lixeiramente, mentres que as máximas estarán sen cambios. O vento soprará de compoñente norte. Para o sábado os ceos estarán anubrados no terzo norte con chubascos e alternancia de nubes e claros no sur. A cota de neve situarase sobre os 800 metros pola mañá. As temperaturas quedarán sen cambios significativos e o vento soprará frouxo do nordés. O xoves en Santiago teremos nubes e claros e chubascos pola tarde. As temperaturas irán dos 3 aos 10 graus e os ventos soprarán de compoñente norte. Para o venres agárdanse chubascos pola mañá que deixarán nubes e claros pola tarde. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán do norte. No sábado teremos ceos con nubes e claros. As temperaturas seguirán nos mesmos valores e os ventos soprarán do nordés. Imos rematando e facémolo, como sempre, co repaso a nosa axenda cultural. Ata aquí a actualidade do mércores en Compostela. De seguido chega a entrevista do preguntoiro con Silvia Castiñeiras, que hoxe recibe no noso plató o voceiro municipal do PSOE, Paco Reyes. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.